nosos fillos e os nosos netos non merecen o futuro que lle estamos deixando. E non podemos ceder. O presidente explicaba no Parlamento que está preocupado pola situación de moitas familias, aínda que insistiu en que o resto de España... Os grandes lemas é non hai mellor política social co emprego. Unha vez teñamos emprego, xa poderemos salir da pobreza. Pois iso funcionaba hasta hai 10 anos. Agora xa non funciona así. Temos unha imaxe de que a persona en situación de pobreza é a persona que está na rúa, o que está pedindo. Esa é unha parte moi minoritaria, que existe, por desgracia, personas sin fogar, que existen personas en pobreza severa, pero a pobreza é algo que pode afectar a calquera persona. Pois é das personas que ao final non chegan a final de mes, a personas que ao final lle pide un neno ou unha nena ao seu pai ou a súa nai un cartos para ir ao cine e non xos podo dar porque xa estamos a día 16 e xa só temos para mercar comida. Son aquelas que non poden pagar unha letra a fin de mes. A pobreza afecta a igualdade de oportunidades a todos os niveles. Primeiro, eso que se chama o chan pegadizo, é dicir, pues, que as persoas que viven en pobreza é moi difícil, sin aporte público, sin axuda en educación, en servicios sociais, en política social, é moi difícil que poidan salir desa situación. Das persoas que hoxe están en pobreza, o 80% dos seus fillos e os seus netos, con toda a seguridade, estarán exactamente igual na pobreza. Do mesmo xeito que estuveron os seus avós, os seus pais, pero é algo que en cooperación internacional chamábamos o círculo vicioso da pobreza. Primeiro, a crise non foi a que trouxo as grandes tasas de pobreza neste país. Primeiro, iso é importante dicilo porque a pobreza en España non é un fenómeno coyuntural, é estructural. Ora, os últimos datos do INE, do Instituto Nacional de Estadísticas, nos din que estamos chegando volvendo ao nivel do 2011 ou así con tasas do 22-23% de risco de pobreza. Pero que nas etapas na que mellor estábamos, nesos anos e nos anteriores, nunca as tasas de pobreza baixaron do 20%. Normalmente sempre hai unha de cada 5 persoas en España, en Galicia algo menos, por outra, porque temos máis población envellecida que cobra pensións, entón, bueno, hai unha serie de perfiles diferentes, pero prácticamente unha de cada 5 persoas sempre estivo de media en situación de pobreza en España. A partir de aí, estes 10 anos, a crisis pois multiplicou a gravedade do problema e o aumento das persoas en pobreza e exclusión moitísimo, é dicir, hasta niveles de hasta os 14 millóns de persoas en risco de pobreza e exclusión social. Hoxe, en España e en Galicia, un factor severo de risco de pobreza é ter nenos. O é claramente en que se chaman familias monoparentais, é dicir, aquelas na que hai un adulto cuidando dun ou varios nenos, pero que realmente son o 80% son mulleres, é dicir, das familias onde unha muller a cabeza de familia, pois prácticamente estamos falando dun 50% da mitade están en risco de pobreza. É dicir, además, despois a volta da crisis, a recuperación, se están recuperando e reducindo a pobreza os homes, as mulleres non tanto. O agravamento das diferencias de xénero e tal está sendo unha das claves negativas da recuperación. Pero se falamos de tramos de idade, o principal tramo de idade onde máis persoas están en risco de pobreza son os mozos e mozas primeiro entre 16 e 29 anos, que están cerca dun 30 e pico por cento, 33-34%. Logo se agravan cando son persoas con, según teñas, menor nivel de estudios. Pero eu sobre todo diría nenos e nenas. Nenos e nenas é un factor hoxe en día de risco de pobreza para moitas familias. En todo el 2017 el desempleo se ha reducido en más de 290.000 personas. Estos datos, dice el Gobierno, confirman la recuperación del empleo. A recuperación non é como en anteriores crisis. O emprego xa non é o que era. Xa non a precariedade de soldos, de ingreso, xa os novos contratos son temporais, son parciais. En Galicia, persoas que, a pesar de ter un emprego, viven na pobreza, o mesmo dato que o ano pasado, 14,1%. Pero que despois o 50%, preto das que están en desemprego, si tamén están en risco de pobreza, porque xa acabaron a súa prestación por desemprego hai moito, e entonces seguiron co seu subsidio e ahora están pois, en todas esas trampas del Plan Prepara, del RAI, toda esa marabunta infinidade de ferramentas, de pequenos subsidios, cada un cos seus procedimentos, cada un cos seus limitacións, cada un cos seus, que o que son todos é para unha ferramenta de culpabilización da persona que o solicita. Agora, xa en vez de falar de emprego, hai que falar de garantía de ingresos, como garantimos que unha familia pois, teña un mínimo vital de ingresos para poder unha vida digna, que pode vir parte do emprego, pero senón hai que compensar de algún xeito con políticas públicas. Eso, totalmente de acordo, eu creo que as entidades que defenden renta básica, que as entidades
que falan de rentas mínimas ou de un sistema de garantía de ingresos, de renta mínima garantizada. Aí estamos de acordo. Pero mentras non chega, a mí me preocupa moito que mentras falamos de renta básica, vale, que falamos no mentras tanto? E no mentras tanto nos perdemos en debates que eu, que teño un soldo perfecto a fin de mes, pois me podo permitir, pero que eu teño que buscar solucións e as persoas que as que eu traballo en entidades sociales para mañán a primeira hora. E aí, a veces, notamos que o debate de renta básica o que fai é paralizar outro tipo de debates. A renta básica eu creo que se acabará impoñendo, pero mentras non chega, non nos quedemos, non despreciemos as batallas, as trincheras, que nas trincheras espelearse por el IPREN, o indicador de prestación de renta de usos múltiples, que é o que regula a prácticamente totalidade das rentas mínimas en todo o Estado, das prestacións sociais. O salario mínimo está subindo, pero hai anos que se separou o salario mínimo do IPREN, no goberno socialista, por cento. Leva paralizado 8 anos, nin IPC, nin nada. Se conseguimos que o IPREN se aumente no nivel do salario mínimo, melloramos xa mañán mismo a calidade de vida de moitas persoas. A mí o que me preocupa é como poden vivir mellor ese 22% de persoas que están en risco de pobreza e exclusión social, cos últimos datos disponibles, 610.000 persoas que están en risco de pobreza e exclusión. Como se lles mellora a calidade de vida a esos 100 e pico mil nenos ou nenas que viven en familias en pobreza? Como se lle mellora directamente xa, non dentro de 10, 15 anos, como se lle dá un ingreso a esas familias decentes para que esos nenos e esas familias non teñan que preocuparse do que van a vivir o mes que ven. Das persoas normales e correntes que nos cruzamos pola rúa, como seguimos cuidando uns de outros, que ese é o gran tesouro que temos en España, esa seguridade social, esa sanidade pública, nin a Catedral de Santiago, nin as autovías, ni nada. É dicir, o gran tesouro e a construción pública deste país é a seguridade social, a sanidade pública universal, que é rara no mundo. Esa idea de comunidade, de Estado social e de dereito, de que todos cuidamos un con outros e o deixamos atrás, eso que está en risco, porque o que impera ahora o discurso que estamos recibindo por todos os lados é búscate la vida. Cada un de nós somos responsables do noso futuro. Que di a frase de Cáritas, a cesión moral de los dueños de la riqueza. Non queremos pagar máis, nós o que temos non lo merecemos, non lo ganamos, polo tanto, o resto aguantar. E esa é unha idea clave ideolóxica imprescindible para ter en conta de por que está aumentando tan brutalmente a desigualdade en España e por que se está reducindo tan lentamente as tasas de pobreza ou exclusión.